Pois acá andamos na ría de Vigo serventando fala cos nosos 21 días co galego e máis. Días que agardamos que no mes de febreiro sexan 28 e no de marzo 31, no de abril 30 e así todos os meses, ano tras ano, ata completar uns maravillosos 365 días en galego. Este obxectivo, que parece moi difícil de acadar, significaría recuperar o que para os nosos avós e avoas sería cotián. É importante que saibades que estamos en San Miguel de Olla, unha parroquia situada a uns 11 km do centro da cidade. Co paso do tempo, debido á presión urbanística, a cidade foi nos comendo. Estes terreos deron paso a construcións de máis casas e a chegada de novos habitantes que viñeron compartir as súas vidas con nós. Estamos a desenvolver un proxecto alrededor da agricultura tentando tomar conciencia de que foi significaba a nosa cultura popular. E así en todas as aulas imos desenvolver diferentes actividades que tengan que ver co traballo do campo. Poderíamos explicárvolo nós, pero pensamos que sería mellor que explicar aos compañeros e compañeras da escola. No cole queremos facer un proxecto de agricultura. Outra vez a plantar peixes e tomates. Non, iso xa fan outros. Nós, aínda que pequenas, queremos aprenderlo todo sobre as plantas aromáticas. Como remate do traballo, teremos o reto de converter este espazo nun xardín de plantas aromáticas. Está ben, pero ti sabes que aquí moi preto da escola se celebra a Romaría dos Linares. Hai moitos anos nas bolas do Bo cultivamos o liño e entón nós este ano queremos ver a facelo no colexio. Queremos saber como se preparaba o liño e para que se usaba o liño. Todo sobre o liño. Na aula de quinto queremos levar as esencias das plantas aos nosos corpos. Coa axuda de María, a nai da nosa compañera Josefina, imos facer cremas corporais con esencias de lavanda, loureiro e outras plantas que se nos vayan ocorrendo. E se hai algo importante nos 21 días é que temos que empregar o galego como lingua de comunicación. Sabedes que hai plantas que en determinadas épocas do ano Cobran unha especial relevancia na nosa cultura popular? Pois sí, sin dúbida ninguna, o mellor exemplo son as ervas de San Xoán e o fiuncho e as cestas para elaborar os maios. A nébeda para cocer as castañas, o viño para armar as viña nos meses de xaneiro a febreiro. E máis que de seguro, as nosas familias axudarán a topar. Cultivar e coidar está moi ben. Claro que sí, ainda que a min o que máis me gusta é colleitar. Pois a min aínda me gusta máis disfrutar do recollido cun bo xantar. Por iso nós imos traballar no deseño dos menús que contemplen produtos de tempada e proximidade. Iremos investigando os produtos que están no seu mellor momento e as receitas típicas da estación para, en colaboración con o noso supercociñeiro Fran, realizar o deseño dun menú do noso comedor escolar. Moita planta, para as plantas, as árbores. Das árbores imos nos ocupar nós, tanto das froiteiras como das árbores de bosque. Imos estudar moitos xeitos de reproducción de árbores para facer un viveiro. Coas plantas óptimas faremos unha repartición entre as familias e as comunidades de Montes, de San Miguel e de Saiáns. O noso equipo de primeiro vai rimar cantos sin parar para que coas túas palmas e a túa voz podes xogar. Así o galego non podemos esquecer, porque desde pequenos imos falar e dar boa no noso fogar. Coa nosa nai e co noso pai, coa tía e co tío, coa boa e coa avó, falalo co veciño e coa veciña. Un meniño rebuldeiro que fale na lingua nai, que tuvo os persegueiros a froita ven de roubar. La sementaré, lo piño de clarear, el canto no como merece un menino, un bello y un cantar. Sementaré, lo piño de clarear, el canto no como merece un menino,